Hoxe presentamos, xunto coas comunidades de augas, a comunidade de Montes e os tres partidos PSOE, Marea, Ganamos e BNG, a moción que registramos esta semana solicitando que se elimine a modificación puntual que dá encaixe a todo este pelotazo urbanístico. Queremos mandar un mensaxe moi clariño a todos os cómplices ou artífices que están promovendo este pelotazo urbanístico. Nin os veciños, nin os partidos políticos, nin as comunidades imos permitir que isto se leve adiante. O monte non se vende, o monte non se expropia, o monte é vida. A cacicada que se quere levar a cabo nos montes de Tameiga é tan grande que as veciñas e veciños do noso concello e de toda Galiza estou convencido de que nos darán o seu apoio. Nós estamos en contra, Gañamos está en contra, e Marea está en contra e todos os grupos da oposición. Como ben dicía, a cacicada é tan grande que se vai ver reflexada, estou completamente convencido que se vai ver reflexada nas próximas eleccións municipais de maio, dándolle unha patada electoral ao Partido Popular e votando fora das nosas institucións. Se suma a moción presentada pola Comunidade de Montes de Tameiga, así como polo resto dos grupos da oposición, co respaldo das comunidades das traídas de auga de Tameiga, Baxiña, Sanguiñeda e Petelos, co fin de que o partido da señora Nidia Arévalo se entere dunha vez que a maior parte dos veciños deste concello rexeita o seu proxecto de modificación puntual do Pexón co fin de construir un megacentro comercial e instalacións deportivas previa recalificación deses terreos. Estamos falando de máis de 800.000 metros cuadrados que implicarían a destrucción do entorno natural, desas captacións de augas e, finalmente, se entregarían a unha entidade deportiva, concretamente a un empresario, concretamente ao señor Mouriño, co fin de non só facer esa instalación deportiva, sino de entregar previa recalificación uns terrenos para que uns inversores privados fixesen un gran centro comercial co fin de recabar os recursos económicos necesarios para construir esa cidade deportiva e desa maneira salirlle o negocio de bate. Dende En Marea hoxe participamos no apoio deste acto unitario en contra do pelotazo urbanístico que se pretende perpetrar en Mos, e dende o Parlamento Galego seguiremos traballando en iniciativas e dando os debates necesarios para que este pelotazo non se consume. A unidade de acción de todas as forzas políticas e sociais é fundamental para facerlle frente aos intereses económicos que defende o Partido Popular, e denunciamos tamén unha vez máis a utilización das administracións públicas para fins privados. O Concello de Mos, o Goberno Popular de Mos, a señora Arévalo, pretende cambiar o plan xeral para beneficiar os intereses privados dunhas persoas, o presidente do Celta e de outros inversores, e o Goberno galego do señor Feijóo tratou de modificar a lei do solo a medida destos intereses nos pasados orzamentos. A movilización social e política conseguiu por agora frenar ese intento, pero hai que seguir no futuro porque os intereses económicos que hai detrás pois nos fan presupoñer que non van a parar no seu empeño. Como todos sabedes, a estas alturas da película non fai falta explicar os pormenores do que nos está acontecendo aquí. Todos sabedes o que intenta facer, non? Apropiarse de 800.000 metros cuadrados de monte, entre comunal e privado, para facer un macrocentro comercial e unha pequena cidade deportiva. Todo isto promovido polo señor Mouriño e avalado pola señora alcaldesa de Mos, Nidia Arévalo. Entonces, bueno, esos son os preliminares, e entonces digamos que para levar a cabo este despropósito o que teñe que facer de entrada é unha modificación puntual do recién aprobado Pexón, levar a cabo esa modificación para darlle cabida a esta barbarie, non? Entonces, dentro das loitas que estamos a levar é intentar que esta modificación puntual do Pexón vaya adiante para non darlle cabida a isto. Entonces, lle pedimos a axuda e a colaboración aos distintos grupos políticos da oposición
tanto no Concello de Mos, a nivel local, como a nivel autonómico. Estamos aquí representados cos seus representantes locales e os seus conselleiros autonómicos, porque están, digamos que tamén convencidos de que isto é un despropósito e unha barbarie. Entón, o que fixemos foi eso, presentar unha moción aos grupos de oposición do Concello de Mos, PSOE, Gañamos e BNG, en relación á modificación puntual número 1 do Pexón de Mos para a delimitación dun sector do solo urbanizable de usos dotacionais e terciarios, promovida a instancia do Real Club Celta de Vigo. Esta moción foi redactada desde a Comunidade de Montes e tamén en conxunto cos representantes das traídas de augas veciñales que se surten de auga na parroquia de Tameiga. Tamén é certo que hai abastecemento na parroquia de Tameiga que tamén surte a outras parroquias pola caída do terreno, pola orografía propia do chan, porque a auga aquí é por gravedade, non? Entón tamén teño aquí ao meu lado que formamos todos unha plataforma con un interés común e un sentimento común tamén, que son as traídas de auga de Casal Tameiga, Sanguiñeda, Petelos e Baxiña. E depois tamén hai traídas particulares. Entón, xuntos formamos esta plataforma na cal é agradable sentirse arroupado polos distintos grupos políticos da oposición de aquí de Mos. Parece ser que a alcaldesa non entende o alcance desta barbarie. E sigue para adiante por moitas voces e moitas veces que lle digamos que isto non debería continuar adiante. Ela fala moitas veces de consenso, que non fará nada sin consenso. Pois, señora Lidia Arévalo, aquí ten todo o consenso do mundo. Somos todos os afectados, somos todas as traídas de agua que nos poñamos, que nos servimos desta auga, e somos as comunidades de Montes, e somos os grupos políticos que representan a toda a oposición, e todos en consenso, decimos, pare xa esta barbarie, pare xa este despropósito, e deixenos vivir tranquilos e en paz, que nos dedicamos a outra cousa, e non estar sempre no filo da discordia, no fío da confrontación entre veciños. Isto ten que parar xa, ten que parar. Retire xa dunha vez a modificación puntual do Pexón e deixenos tranquilos coas nosas vidas e coas nosas tarefas diarias. Presentei isto, dixen o que creí que tiña que facer agora. Algúns dos meus compañeros da auga teñen que dicir algo, non? En canto que vos supón a afección deste despropósito en cantos manantiales. Fala ti. Fala ti. Sí. Yo soy representante de Aguas de Petelos Tameiga. El 1 de julio del 18 la Asamblea decidió oponerse al proyecto este del Ayuntamiento y el Celta, y aquí estamos pues defendiendo el agua de la comunidad. Decir que esta traída no es propietaria de Montes, sino que tiene los manantiales en el monte de Tameiga, y en Asamblea decidieron, como no puede ser de otra forma, estar de acuerdo con los montes de Tameiga para defender el agua. Y aquí estamos. Como es un proceso dinámico, mientras no haya cambios, nuestra obligación es defender a la comunidad. Gracias. Hombre, a mí me gustaría decir como comuñeira de doble que son, porque son comuñeira do monte e ademais como comuñeira de agua, que me sinto traicionada por o que fixo a alcaldesa, porque sin consentimento de ningún tipo, ela que é unha administradora temporal do Concello e que hoxe no dereito de entregarlle o monte a un señor que non lle interesa nada, nin o monte, nin Tameiga, e casi me atrevería a decir que o Celta. O único que lle interesa é sacar rédito monetario do asunto. Estamos, ademais, me gustaría dicirle tamén aos veciños que estamos convencidos de que só intentaron hai 4 anos quedarse coas aguas, pasalas á propiedade ou a administración do Concello. Estamos convencidos de que o van a intentar outra vez. Entonces, todos xuntos temos que pelear por eso. Non podemos deixar que nos quiten o control das aguas. Levamos máis de 40 anos
todos os veciños peleando por isto, que nos dá muchísimo traballo, porque todo o mundo traballa e despois nos ratos libres ten que dedicarse a isto. Non podemos deixar que despois de 40 anos se leven así por a cara todo isto. Entonces, me gustaría pedir unidad a todos os veciños para que se hai por aí algún amaño que sabemos que están intentando facer para quitarnos o control da agua, que nos levantemos todos contra isto, porque non se pode permitir que unha persoa que está temporalmente ao cargo do Concello faga isto. Ela dice que quere moito a Mos, pois se de verdade o quere, non pode facernos isto. Non pode quitarnos o monte, non pode quitarnos a agua, non pode facer nada sin o consentimento dos veciños. Ela non lle dixo nada a nadie, simplemente o entregou ao Mouriño e xa está, porque na cabeza dela non se entende que aos veciños de Mos non nos interese ter un IKEA na cima do monte. Esa é a conclusión dela, non entende outra maneira. Nada máis. Algo máis? Bueno, o sentimento é unánime e o mesmo en todas as comunidades, tanto de aguas como de montes. E, bueno, nada, deciros que eso, que a moción que se presentou de forma conxunta polos grupos políticos da oposición levaba 2 puntos, non? Que o primeiro era que a alcaldía retirase a modificación número 1 do Pexón, que levaría a delimitación dun sector de suelo urbanizable para o Celta de Vigo, e o segundo punto é que se pronuncie, que diga que non vai a expropiar ese monte aos veciños, ¿sí? Que desapareza xa esa figura da expropiación por parte do Concello para expropiar o monte veciñal e poñelo ao beneficio da Sociedade Deportiva Celta para que faga este macroproxecto, que se comprometa que non vai a expropiar o monte aos veciños e os seus terrenos para este despropósito. Entonces, bueno, leído este tema, os grupos políticos da oposición que aquí nos representan, non? A través dos seus parlamentarios autonómicos, e este da palabra para que digan por que nos arropan e o seu punto de vista. Señor Balá. Sí. Bueno, eu son Luís Balá, son deputado do BNG no Parlamento Galego. Quero, en primeiro lugar, manifestar o apoio, desde logo, incondicional do BNG, tanto aquí Mos como no Parlamento, a esta loita de todos os colectivos e todas as forzas políticas que se opoñen a este proxecto que nos parece unha auténtica barbarie, non? Un abuso tamén por parte das administracións gobernadas polo Partido Popular, que se poñen ao servizo dun proxecto que teóricamente queren vender como un proxecto dunha cidade deportiva, que na realidade para nós é unha tapadeira para un negocio especulativo dunha gran superficie comercial que se quere instalar en terreos que son do monte e que debían ser terreos para uso forestal, para uso recreativo, para uso social, para uso productivo, e tamén para o abastecemento de auga, como se dixo aquí. A nos parecenos que hai unha decisión política por parte do Partido Popular, tanto no Concello de Mos como na Xunta de Galiza, que se puxo de manifesto nesa famosa foto que fixeron en decembro do ano 2017 de apoio a este proxecto, de apoio a toda costa, incluso vulnerando a lei, cambiando a lei, como intentaron facer no caso da lei do solo, para facilitar a expropiación e para declarar a utilidade pública, o interese público, que é unha auténtica barbaridade, intentar declarar a utilidade pública deste proxecto. Hai ademais evidencias de informes de distintas administracións da propia Xunta de Galiza, de distintos departamentos da Xunta de Galiza, que falan do brutal impacto que tería un proxecto como este no territorio, e no monte, desde o punto de vista ambiental, desde o punto de vista dos recursos, desde o punto de vista da mobilidade, desde o punto de vista do patrimonio, cunha agresión incluso a bens patrimoniais de grande valor, de un xacemento romano que está no ámbito do macrocentro comercial. Entón, nós temos claro que isto non pode ir adiante, que hai que dar unha batalla con todas as forzas que teñamos a nosa disposición no plano social, que para mí é o máis importante, no institucional, no noso caso no Parlamento, tamén no Concello, e no legal, se fai falta, para opoñerse con todas as nosas armas, con todos os nosos recursos a esta barbaridade.
e que ademais temos exemplos e non moi lonxanos de que se pode conseguir isto, porque, por exemplo, no Concello de Baiona intentaron facer un complexo deportivo tamén cun campo de golf nunha zona de alto valor tamén ambiental e forestal, que estaba mesmo, nese caso, incluído no plan xeral ese proxecto, e a mobilización social, a presión e tamén o apoio e a iniciativa dos grupos políticos da oposición conseguiron botar abaixo ese proxecto. Estamos convencidos de que coa unidade e co traballo conxunto de todos os grupos imos tamén botar abaixo esta barbaridade que queren facer aquí nos. Gracias, Luis. Sí, bueno, eu son Abel Losada, deputado do Partido Socialista de Galicia, e efectivamente, por unha parte, as comunidades de montes e as traídas de augas, e por outra parte, o partido a nivel local, manifestaron e manifestamos a oposición a este proxecto. Tres cuestións fundamentais. A primeira, o propio papel da alcaldesa. Eu supoño que a alcaldesa está máis preocupada polos montes de Coluxo, que é onde vive, que polo monte Tameiga, que pretende administrar, pero non vive. O segundo é que temos que falar, eu creo, e desde logo o Partido Socialista de Galicia así o plantexamos, dun pelotazo urbanístico de libro. É dicir, é difícil encontrar un exemplo máis claro de transferencia de bens públicos a intereses privados, como este caso. Creo que, insisto, moi difícil encontrar un exemplo máis evidente, e desde logo vamos a apoiar dentro do partido a nivel local e dentro do partido a nivel autonómico as reclamacións, reivindicacións absolutamente legítimas da comunidade de montes e das traídas de augas da paralización deste proxecto. Hai un tema engadido que eu tamén quero plantexar aquí, porque me parece que axuda a bloquear este proxecto. No proceso de alegacións, máis alá das alegacións locais, houve alegacións dende o Concello de Vigo que tamén xugarán algún papel, e desde logo eu creo que o tecido económico dos tres concellos, suporto do de Mos, que é o máis afectado tamén no medio ambiental, pero no ámbito económico do de Mos, do de Redondela e do de Vigo, deberían de posicionarse, ou teñen que posicionarse, e nós desde logo así vamos a fazer tamén en contra deste macrocentro. Nós e o resto dos grupos da oposición presentamos iniciativas no Parlamento Galego de distinto tipo, desde distintos enfoques, por decirlo de alguma maneira, desde o tema estrictamente medioambiental. Hai problemas mesmo en relación cas vías de comunicación, só pensar que a conexión fundamental ou unha das súas conexións vai ser ca A55, que significa 60.000 vehículos cada día, co traxecto físico que significa en termos de seguridade isto, bueno, pois, en fin, que hai desde calquera enfoque, decía Luís, o tema patrimonio arqueolóxico, en fin, calquera cuestión, foron rexeitadas sistemáticamente polo Partido Popular, as que presentamos, eu creo que os tres grupos. Por lo tanto, trátase, bueno, pues de efectivamente pelexalo, e eu creo que é moi importante eso que sona un pouco antiguo, pero creo que é estratégico, que é a unidade de acción. Eu creo que o que van a intentar é buscar fisuras, e, por lo tanto, é moi importante manter esa unidade de acción. E aquí estamos. Gracias. Gracias, Abel. Antón? Ben, pois, bons días, moitas gracias polo convite a estar aquí hoxe. Eu son Antón Sánchez, deputado de Marea. Vou ser moi breve, porque os compañeiros Bará e Losada xa dixeron prácticamente todo nesto. Non temos nin diferencias de matices no posicionamento no Parlamento Galego, e iso hai a demostración tamén do grave que é o que se pretende facer aquí, que nos poñan de acordo en todo, hasta nas puntas e nas comas, a todos os grupos da oposición, pois é moi indicativo. Ben, o que aquí se ve que é o máis perverso desta operación é que as institucións públicas se pretenden poñer ao servicio de un negocio privado especulativo. En vez de ter unhas administracións públicas, unhos gobernos, tanto de Mos como da Xunta de Galicia, que vellen polo interese xeral, son as administracións que se poñen a traballar para os intereses privados dun empresario en contra de toda a sociedade de Mos, en contra das comunidades de montes, das traídas veciñais, e hai que dicirle a señora Arévalo que a democracia non é máis que votar cada 4 anos, que non vale todo, e, polo tanto, hai que escoitar a xente. Ben, a perversión de poñer a traballar
as administracións a favor dun negocio millonario, vese pois, no intento de un ano despois da aprobación do Plan Xeral, creo, pois xa tratar de facer unha modificación virtual deste calado simplemente pola iniciativa privada, e despois tamén o intento do goberno de Feijóo de introducir unha modificación na lei do solo aprobada só hai 2 anos, para que a propia expropiación dos terreos a puidese xestionar directamente o propio Mouriño, que era o que querían aprobar. Eso era o que querían aprobar, que o propio Mouriño puidese xestionar o sistema de expropiación. E iso é gravísimo, a pesar de que o retiraron, porque pois foron sorprendidos nas patacas e era demasiado evidente o pelotazo urbanístico, como dixo Abel antes, non? Por lo tanto, hai que sinalar isto. Ben, eu creo que, en cambio, a unidade que hai nesta cuestión política e a nivel social é importantísimo, está poñendo as cousas moi difíciles ao Partido Popular para efectuar este pelotazo, pero creo que non hai que confiarse, hai que seguir loitando, porque, evidentemente, como vos todos sabedes, hai uns intereses moi potentes detrás desta operación. Eles xogan tamén cos tempos, como tamén dixo Abel, pois xogan tamén coa intento de dividir a veciñas e veciños con determinados intentos de prebendas, etc. É habitual que a faga, e, por tanto, é importantísimo a unidade de acción nesta cuestión, como se ve pois na presentación da moción conxunta no Concello de Mos de todos os grupos, e tamén, como se ve no Parlamento Galego, tendo unha posición conxunta os 3 grupos que hoxe estamos na oposición. Nada máis e moitas gracias. Gracias a vos por estar aquí, e ahora, digamos que si tenes preguntas ou tenes algo máis que aclarar, digamos que... Sí, casi todo completo Lo que pasa es que Pereiras no está muy bien. Pereiras da zona deportiva, que é máis tragable, un macrocentro comercial Chicos, vai facer unhas preguntas, Quería preguntaros ¿qué diferencia hay? ¿Por qué creéis que convencieron a los vecinos de Pereiras? ¿Por qué creéis que esa comunidad sí que está convencida y sin embargo con los de Tameiga no pueden? O que vou comentar ahora pode levantar escamas, pero teño que decirlo porque foi o que vin. Asistín á asamblea en Pereiras donde se explicaba o proxecto do Celta, ¿sí? Pedinlle que me deixasen asistir, me invitaron, sí que me dixeron que era o momento das votacións que nos fóramos, e así o fixemos, pero así estivemos ali cando o Celta presentou o proxecto, ¿sí? Entonces a idea foi o Celta, os representantes do Celta expuxeron o proxecto que iban a facer, moito fincapé, digamos que na zona deportiva, explicaron todo o que iban a facer na zona deportiva, os campos de fútbol e demais, e puxeron aquilo, digamos que moi bonito, o sea, podría comprar calquera, ¿sí? O puxeron tan bonito que dixeron, bueno, pues mira, isto que temos pensado facer, se vos nos deixades e tal, entonces íbamos a ter, pois, digamos que moitas contrapartidas con respecto ao pueblo, porque isto generaría cartos, diñeiro e demais, non? E entonces, isto é o que queremos facer, e foi todo de palabra, ¿sí? E entonces, marcharon, e quedaron ali discutindo que podían facer, que non podían facer, e entonces solicitaron aos comuneros que votasen a favor ou en contra dese proxecto, ¿sí? No momento no cal nos marchamos e os comuneros dali pois votaron a favor do proxecto que acababan de presentar. Por que digo que pode levantar ampollas? Porque desde o meu punto de vista deberían haber votado un proxecto escrito, delimitado e moi ben explicado, ¿sí? E entonces asinar eso que estaba escrito. Pero creo que o que asinaron foi algo que se dixo de palabra,
E entonces, a raíz de que a Asamblea, que é soberana, por certo, aceptou o proxecto do Celta, pois o día seguinte os directivos estuveron de algún xeito capacitados para asinar o proxecto. Pero sigo dicindo, aprobaron un proxecto de palabra. Entonces, creo que quedou contestado. Vale. ¿Hay diferencia entre el proyecto que tienen para Pereiras, para la comunidad de Pereiras, y entre el proyecto que tienen para la diferencia de Tameiga? ¿Cuál es la diferencia? No que na zona de Pereiras solo vai a zona deportiva, ¿sí? Na zona de Tameiga vai área comercial. Hai unha pequena diferencia tamén, claro. Unha pequena grande. Digamos que a nivel obras, a nivel canalizaciones, iba a tener más problema, iba a ser más cargante en la parte de Tameiga que la de Pereiras. Sí, sí. Puede decirse así, va a tener más masificación la parte de los comuneros de Tameiga que no la parte digamos de... que o proxecto en sí leva implícito a urbanización de 80 hectáreas, 800.000 metros cuadrados, digamos que en Tameiga pois pode que as falten 500.000. E os outros 300 que quedan fora pois serían campos de fútbol, en principio. Que logo tamén hai dotacións, non? E espacios dotacionales como poden ser eso. Los que tienen propiedad de la integridad. Ahora mismo sí, de logo sería unha expropiación pactada. Pero sí que en Tameiga, a zona comercial, non admite moita zona verde, porque son centros comerciales, non? E ali a chuvia non molla o chan, e digamos que na zona deportiva sí. Y siempre estamos hablando, tanto en un lado como en el otro, con terrenos que según el PSOE no eran edificables, ¿no? Y son... No, eran forestal, rústico de especial protección. Son montes veciñais. Por esta regla de tres, si levantamos el pesón para unos, tendríamos que levantar el pesón para otros, ¿no? No, a modificación do pesón é total. O ámbito da modificación puntual do pesón é todo, son 800.000 metros cuadrados. Uns cuantos están en Tameiga e outros en Pereiras, pero é a mesma modificación. Digamos que o proxecto se compón dentro deses 800.000 metros cuadrados de dúas zonas diferenciadas, a zona deportiva e a zona comercial, pero é o mesmo ámbito. Pero siempre estamos hablando de un proyecto de palabra, porque realmente no se ha presentado ese proyecto en ningún lado, ¿no? Ahora mismo tenemos, digamos que... No está avisado por arquitectos, no está, me refiero que no se ha invertido todavía en ese proyecto, es todo de palabra. O que si hai, digamos que peticións ao Concello, solicitudes, non, de licencia para a construción de dotacións e equipamentos deportivos, un campo de fútbol ou dous campos de fútbol, sí? Pero digamos que o proxecto en sí do que representaría esa zona comercial non hai nada, non hai nada. Ni siquiera na zona deportiva con respecto ás infraestructuras que teñen que facer, viales, tiñen pensado facer tamén pistas de spa, un pequeno hotel para os propios xogadores, deso ainda non hai nada. Entón, claro, a sorpresa é mayúscula cando dis, si non hai proxecto de construcción para todo eso, como podes garantizar a auga debaixo dese terreno? Como as traídas de auga poden estar, digamos que máis ou menos tranquilas cando non sabes exactamente o que van a facer sobre o terreno? Porque non é o mesmo facer un campo de fútbol, sí, que facer un hotel con instalacións e con sótanos. Porque toda esta auga de aquí é por gravedad, e digamos que son captacións de drenaje, sí? Si vas a facer sotos, entonces que ocurre? Pois a la vai, os manantiales, a la vai a filtración. Ahora mismo no hay idea de, por ejemplo, a qué profundidad tendrían que llegar a hacer cimientos, ni hay, no hay nada. Si a teñen non la comunicaron. Non hai nada escrito ainda. Hai, digamos que un proxecto, un borrador, pero non hai nada escrito. Non hai nada no cal podamos leer e dicir, bueno, pues vamos a facer isto, pues podemos estar de acordo ou non, non hai nada. Non hai ni siquiera un estudio hidrográfico ni un xeotécnico do que pode ser a afección de toda esta monstruosidade sobre os terrenos. Y por parte de los tres grupos políticos que estéis representados aquí ahora mismo, sí que habéis hecho algún tipo de estudio conforme sí que va a haber una afectación respecto a las aguas, respecto a lo que sea todo lo que tienen aquí los vecinos ahora mismo, digo, a qué punto les podría llegar a afectar? ¿Habéis llegado a hacer un estudio a ese sentido, a ese respecto? Ese estudo xo fixo a propia Xunta e as distintas administracións, é dicir, que no expediente da tramitación da modificación do plan, que na fase na que estamos agora, se supera esta fase, entraríamos as seguintes, non? De elaboración do concepto e dos estudos de impacto ambiental e todo o que ven despois, non? É un proceso moi longo. Entón, nesta fase na que estamos agora, hai distintos estudos do Concello de Vigo, informes, Concello de Vigo, da Confederación Hidrográfica, do Ministerio de Fomento, da propia Xunta de Galiza, distintos departamentos da Xunta de Galiza, por exemplo, do Instituto de Estudos do Territorio, do Consello de Medio Ambiente, que falan do impacto brutal que vai ter este proxecto, só, por exemplo, no que ten que ver con o momento de terras, que é descomunal, non? Porque o monte ten moita pendente, entón hai que facer un gran movimento de terras. Tamén un impacto brutal que tería efectos de mobilidade polo tráfico que suporía os accesos a
a ese espazo. E aí din que o 85% do tráfico sería para o centro comercial. O impacto no patrimonio, o impacto nas aguas, a Confederación Hidrográfica xa fixo un pequeno informe tamén, que despois teria que ampliar no caso de que se fixese realmente o informe de impacto ambiental e se fose adiante o proxecto, pero coa documentación que temos agora xa temos constancia, non fai falta que o tiñamos que facer nós, porque xa fixeron as administracións do impacto brutal que tería, por exemplo, o Concello de Vigo di que tería que ter abastecimento da auga de Vigo, que tería que ter un sistema de transporte público que tería que ser proporcionado por Vigo, é dicir que realmente nós pensamos que neste caso puxeron pouco carro diante dos bois, que intentaron lanzar a idea e a proposta política antes de ter ben seguras as garantías legais e tamén ambientais. E demais, que pode pasar aquí? Que se empeñen en levar a cabo o proxecto e que ese proxecto acabe sendo botado abaixo nun proceso judicial, que non é a primeira vez que pasa, porque aquí hai un claro exercicio de desvío de poder, que xa se produciu en outros casos, pero non podemos fiar esa carta porque non podemos agardar a que dentro de 5 ou 10 anos un xulgado bota abaixo algo que se este feito. Por iso é tan importante o que estamos facendo hoxe aquí, digamos, a batalla social e tamén a que podamos facer nas institucións a nivel político para paralizar esta barbarie, esta auténtica atentado. Ahora mismo, ¿hay algún tipo de plazos que corran, que no? ¿Hay alguna fecha límite en la que poder hacer alegaciones o en la que ellos puedan arrancar? Mira, unha cuestión a maiores, o que dixo Luís, que é certo, creo que Abel ten aquí o propio informe, pero está nesa fase, non? E nesa fase hai uns informes que falan de impacto paisaxístico, de impacto tamén evidente na mobilidade. Non costa moito imaginar que construir 135.000 metros cuadrados de planta de centro comercial pois tamén tería un impacto no comercio da zona que habería que estudiar con moito máis detenimento e planificar con moito máis detenimento, non? E o impacto é tan evidente que nin siquiera, ainda que non houbera estes informes, pois se escapa a ninguén que iso se faga. Eso, agora, hai varios pasos que hai que facer, non? Ou ainda está nunha situación preliminar, non? Por así decirlo, e non ten por que haber ese proxecto constructivo. Está a cuestión da modificación puntual, está a cuestión de que aprobe definitivamente, que la ten que aprobar é a Xunta de Galicia, o goberno galego é o que ten que aprobar definitivamente a modificación puntual, e por tanto está nese punto, e despois de aprobar a modificación puntual é cando o promotor pois pode presentar xa un proxecto máis desenvolto. Pero, bueno, os impactos son con eses datos xa son evidentes. E ademais algo que habería que resaltar tamén, que é que o Celta quere facer campos de fútbol nunha cidade deportiva, e no propio documento justificativo o que di é que para poder pagar esa cidade deportiva necesita que lle recalifiquen o terreo para facer 113 hectáreas de centro comercial, o sea, que é tan descarado que hasta ponen negro sobre blanco o pelotazo, é dicir, eu vou a facer unha cidade deportiva e quen me vai pagar a recalificación dos terreos que me vai facer unha alcaldesa en contra de todas as comunidades de montes, etc. Non? Porque eu creo que, e xa remato, creo que é diferente cando facemos interese público. Os comuneiros non reaccionarían do mesmo xeito se lles din que o mellor teñen que facer un hospital moi necesario, ou un colexio, ou eso, pois creo que se comprende de diferente maneira que che digan que che queren expropiar para que veña outro a facer un negocio millonario, non? Creo que cambiaría bastante e creo que se entenderemos que é interés público nesta caso. Sí, bueno, a verdade é que o documento que Luís está aquí é un documento asinado xa o día 16 de maio do 18 por a Dirección Xeral de Calidade Ambiental e Cambio Climático, que recolle as alegacións, e a verdade é que, bueno, pues, todo o que falamos a toda agora está perfectamente recollido sobre ese anteproxecto, que efectivamente nos movemos ainda no ámbito, sempre utilizo a frase, do PowerPoint. É dicir, o que houve a toda agora foi PowerPoints, roldas de prensa recollidas nos medios de comunicación, pero é indudable que a afectación aparece recollida por a propia Xunta. Tamén é verdade que temos que seguir todos atentos, porque a pesar desto, isto, digamos, non é vinculante. A Xunta pode, con isto, efectivamente, aprobalo. E podemos pasar a esa fase na que despois, precisamente, unha vez aprobado, unha vez construído, os tribunais digan que é ilegal.
pero tamén é verdade que a experiencia nos dice que unha vez que está construído, pois está aí. Por lo tanto, as pegas, a brochazo, pero as pegas están todas elas recollidas neste documento que eu entendo que debe de estar, ou estivo no seu momento colgado na página web, porque é consulta pública, e aparece recollido, efectivamente. Unha pregunta, xa sei que poros un brete falar de un terceiro, pero é para as comunidades de aguas e comunidades de montes a pregunta. E logo teño unha para os deputados. Vou facer a pregunta porque desde Arévalo, Partido Popular, está bastante moito o consenso que hai en Pereiras e os malos que son os de a zona de Tameiga. Entón, parece que en Pereiras aceptaron e bendeciron o proxecto así das primeiras de cambio. E se en cambio as comunidades de aguas estiveron aquí con vos que ao principio xuntas era de 6, non era de 4. Entón, un pouco por que eles agora están noutro lado ou noutra posición ou chegaron a firmar ese pequeno convenio tal e non están aquí. Que diferencia había, por qué e como se chegou a elo, para que non pareza que hai como unha raya polo medio e que non había unha posición entre veciños. Non sei, Bueno, iso para min, desde o meu punto de vista, está moi claro, porque a comunidade de Pereiras estaba dentro da comunidade de Montes e a comunidade de Montes alquiloulle eses 150.000 metros o Celta. E donde eles van a construir o único campo que poden facer aí, que ese sí o poden facer desde sempre, resulta que está encima das propias captacións. Entonces eles, con ese acordo, resulta que lle barren literalmente a concesión que teñen ali. Entonces, pois parece ser, dicen eles, que se miraron obligados en tomar un acuerdo porque iban ser eliminados. E efectivamente, o Celta, nesa reunión que tuvemos o 17 de julio con eles no Concello, si nos dixeron que non tiñan nada. Para eles hai dúas cousas. Todas as traídas son a de Pereiras e a de Monte Baixiña. Esas irían eliminadas físicamente, por iso sempre falan dentro do ámbito. E as outras estamos fora do ámbito e non vamos a ter daños. Pero claro, a propia, digamos que a propia Consellería, tal como decía o parlamentario, efectivamente, xa lles mandou ese documento de avaliación medioambiental que é donde lles dicen que teñen que contar con nós porque entenden que sí vamos a estar afectados. Entón, o propio Rivas, en esa reunión, reconoceu que decía que eles non tiñan nada, que estaban obrigados a facer un estudio medioambiental e o cual nos lo mostrarían despois e si nos dirían si estamos afectados ou non, para o cual xa nos obligaron a estar facendo un recoñecemento concretamente dos nosos manantiais con uns aforos porque todos creemos que sí vamos a estar afectados e eles no fondo, ca boca pequena, reconocen que sí que vamos a estar afectados. E entonces o único que pretenden é que fírmeme aquí que nós vamos a garantir por vida isto. E claro, todos sabemos como é a garantía. O sea, o problema non está en como estamos afectados, que nós creemos que sí, sino como nos lo van a garantizar. O como, que é o que pide, digamos, a propia hidrográfica Miño-Sil, que é quen lles dixo, señores, teñan en conta a esta xente porque non somos os concesionarios de aquí e non estamos detrás desta xente para que se respete isto. O primeiro que teñen que facer ustedes é isto e aí estamos. Hasta este momento non fixeron nada. Digamos, complementar o que dixo aquí o compañero Carlos, é que a diferencia grande é que ali a Comunidade de Montes se puxo de acordo co proxecto de entrada e as traídas de agua que estaban dentro, pois non tuveron máis remedio. Aquí foi ao revés. Aquí a Comunidade de Montes dixo, en principio non, e as traídas de agua dixo, por favor, non. Ali non tuveron opción. Esa propia Comunidade de Montes, digamos que se puxo de acordo.